declaración. Falamos dunha noite na eira do trigo. Unha noite na eira do trigo, o refrexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas os desdéns dun ingrato galán, e a coitada entre queixas dicía: xa no mundo non teño a ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben, os seus ecos de melancolía camiñaban nas alas do vento, e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe dela, de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrando camiño de América, vai o prove e infeliz amador, e o mirar a xentís anduriñas cara a terra que deixa cruzar, quen puidera dar volta pensaba, quen puidera un bosco voar, mais as aves e o buque fuxía sen ouvir seus amargos lamentos, só os ventos repetía: quen puidera con bosco voar. Noites claras de aromas e lúa, dende entón que tristeza en vos hai, para os que viron chorar unha nena, para os que viron un barco marchar dun amor celestial verdadeiro, quedou solo de vaguas a proba unha cova, un monteiro e un cadáver no fondo do mar. Manuel
Manuel e Felisa, grandísimo, valor emerxente de Galicia comprometido ademais coa música tradicional. Unha noite na Eira do Trigo, por que consideras que é tan importante, tan relevante na traxectoria de Pucho? Pois eu penso que é unha das cancións, das grandes cancións que falan de Galicia. Xa fala dunha noite, nunha eira, onde se mallaba o trigo, e na miña vida podeche contar que esta canción e as cancións de Pucho marcaron un antes e un despois, porque che conto un conto moi rapidiño. Por favor, que nos encantan os Eu contos. xa cantaba de neno, hoxe non se podería, pero que xa con 8 anos andaba polos escenarios facendo shows mariachis, e logo pasou unha cousa, que o neno con 8, 9, 10 anos foi cambiando a voz, e con 11 anos quedei sin voz. E xa non tiña os recursos de poder cantar por Pedrito Fernández, ni a Mochila Azul, ni nada, ata que alguén me dixo: tens que escoitar a Pucho Buedo. E alá me vou, aquela non había internet, á feira de Padrón, comprei unha cinta de Pucho Buedo, esta Mara, e cambiou a vida. E voltou a voz. Non, tiven outro recurso, puiden aprender outras cousas, puiden abrirme a expresividade da canción e tamén a nosa poesía e a nosa literatura. Entonces foi maravilloso, e hoxe aquí me trouxo Pucho, mira, tantos anos despois. Fíxate. Estou moi agradecido Que bonito, que fermoso. deste convite. Moitas grazas. Grazas a ti, Manuel e Felisa, grandísimo. Xa che está aplaudindo todo o público. Grazas por estar aquí, non te vayas moi lexos, que logo reclamareite. Moitas Graciñas. Bueno, así era